Ola, que tal? Este vídeo vai valer para explicar como se fai un mapa no GeoGuessr. Como é a maneira sinxela e moi fácil, moi doado de facer o mapa que nos queiramos coas ubicacións que nos queiramos en GeoGuessr. O requisito que hai que cumprir é que hai que ter conta de GeoGuessr, a conta Pro, que é a conta de pago, para poder facer esa elaboración de mapas personalizados. O prezo da conta é de 23,88. Polo menos ese foi o prezo que paguei eu en xaneiro deste ano, o 22 de xaneiro do 21, ese era o prezo que había durante un ano, a duración dun ano, esa conta Pro, para poder facer isto dos mapas. Se non tes conta Pro, non podes facelo. Solamente podes xogar os mapas que están elaborados por outros usuarios. Así que imos directamente a ver como se fai no GeoGuessr. Já estamos dentro de GeoGuessr coa conta Pro e aquí no apartado onde pon Classic, que sería a versión clásica do GeoGuessr como era antes, últimamente hai unhas semanas que fixeron unha remodelación do aspecto de toda a páxina, engadiron algunha couseña nova, e se imos a Classic atopamos aquí á esquerda, na última liña, no menú, o Map Maker, é dicir, o fabricador, no? O elaborador de mapas. Imos a Map Maker, e aquí en Map Maker, bueno, temos dúas opcións. A opción máis habitual, se nos interesa seleccionar ubicacións concretas, usamos a opción de Hand-Picked Locations, non? Podíamos elixir a outra, Polygonal Regions, para coller unha zona determinada, pero case sempre, todos os mapas van a utilizar o modo Hand-Picked, no que podemos marcar así, lugares máis precisos. E o que temos é moi sinxelo, é un mapa de todo o mundo no que observamos esas cores azuladas, son as zonas que teñen cobertura de Google ou que teñen fotosfera e que nos podemos marcar no noso mapa. Entón, que temos que facer? Pois imos facer algunhas marcas, sinalar algúns puntos dese mapa. Por exemplo, sírvenos de exemplo para esta explicación, imos marcar ubicacións nas 7 cidades galegas. Vou empezar pola miña, en Ourense, por exemplo. Podo atopar, buscar un sitio preciso, podo moverme por aquí, imaginadevos que quero poñer, o que sei, a Rúa do Paseo. Por aquí. Estes puntiños azuis son as fotosferas, e o que son as liñas azuis é a cobertura propia de Google. Entón, vou marcar por aquí, por exemplo. O marcar no mapa apareceme a imaxe do lugar preciso no que indiquei. Podo poñelo aquí en grande para poder ver mellor en que sitio estou. Estou a Rúa do Paseo de Ourense. Se me convence o sitio, xa o deixo marcado. Se quero buscar un sitio máis concreto, xa de que quero avanzar e quero dicir, bueno, interésame poñer pois o principio da rúa, aquí cando é o Parque de San Lázaro, marcamos aí, por exemplo, así, a Rúa do Paseo e a Rúa de Bedolla, que é por aquí en Ourense. Se me vale, marco aí, deixo ese sitio e esa vai ser a imaxe que aparecerá no caso de que alguén xogue e lle toque esta ubicación. Doulle a guardar, save, e xa temos, o indica aquí debaixo, temos unha localización. Temos a primeira localización do noso mapa. Tamén pon a continuación, é dicir, que di que necesitamos ter polo menos 5, claro, porque as partidas son de 5 ubicacións. Mentre non teñamos 5, ese mapa non se pode xogar. En canto teñamos 5, xa se podería xogar. O ideal é facer mapas que teñan moitas ubicacións de tal maneira que o xogalo varias veces non sempre saen os mesmos sitios. Depende aí xa do que queremos facer. Poñemos aí esa marca de Ourense. Imos, por exemplo, a Vigo. Imos marcar en Vigo, pois aquí, tamén polo centro. García Barbón, por aquí, para a esquina de García Barbón coa Rúa de Colón. Eu elixo onde quero marcar. Incluso podo elixir que quero que apareza, hacia onde quero que mire a imaxe cando aí o temos. Por exemplo, así, váleme así.
Doulle a guardar, xa teño aí a ubicación número 2, que sería a de Vigo. Xa temos 2. Imos Pontevedra, que temos aquí cerca, e buscamos en Pontevedra, por exemplo, pois aquí na Rúa Michelena. Rúa Michelena, podemos poñer aquí, podemos facer un mapa, por exemplo, das casas dos concellos, se queremos. Podemos poñer, pois, así. Xa temos 3. Xa se están engadindo o noso mapa, e así de sincero. Imos agora a Compostela. Santiago de Compostela. Praza de Galicia, ou a Zona Bella. Bueno, imos marcar por aquí, en unha destas rúas por aquí, o Toural, ou por aquí. Por exemplo, Toural. Toural que está aquí cheo. A veces atopas un sitio, o Toural, pois a imaxe que temos de Google está toda chea de camións. Se nos vale igual, pois poñémoslo igual. Se estamos buscando unha cousa concreta, a veces quedan tapados. Esos son os inconvenientes a veces de facer os mapas. Que estás buscando unha casa, unha placa, nunha parede, e xusto aí temos algo que nos está estorbando. E tamén, por exemplo, aquí está o Café Derby. Tamén depende, bueno, da imaxe de Google dese ano, a que apareza no Google Street View. Bueno, deixamos esta. Total, de proba. Temos aí esta marcada aí, a de Santiago. Xa levamos 4. Ourense, Vigo, Pontevedra, Santiago. Imos a Coruña. Imos na Coruña, por exemplo, marcamos por aquí Teatro Colón, por aquí pola Mariña. Temos aquí exemplo aquí, Teatro Colón. Ponemos así esta perspectiva e guardamos tamén. Xa temos 5. Imos facer esas dúas máis, Ferrol e Lugo. Ferrol. Onde quero marcar en Ferrol? Pois por aquí, por exemplo, neste cruce. Marco aí, que coincide con este lugar. Deixámoslo así, marcamos así, un pouco en diagonal. E imos ir a Lugo. Lugo. Buscamos unha ubicación por aquí. Vamos ir aquí ao casco histórico. Aquí no mapa de GeoGuessr, pois tamén ven como unha pequena silueta, vese un poquinho como esa trama de algúns edificios. Tamén nos axuda a ubicarnos, non? Museo Provincial de Lugo, Praza de Abastos, Centro Histórico de Lugo. Podemos marcar por aquí, por exemplo, Praza de Abastos. Podemos poñer así, nesta perspectiva, e dámoslle a guardar. Bueno, temos esas 7. Se nos queremos facer un mapa de máis cousas, pois iríamos engadíndolle as ubicacións que iramos. E ben, o que nos falta por facer é poñerlle un nome ao mapa, por exemplo, 7 cidades de Galiza. E unha descripción. Podemos poñer aquí, pois, ubicacións nas 7 principais cidades galegas. Opcional, isto non é necesario. O título, evidentemente, sí. Aquí, o avatar que vai aparecer como o logo que vai acompañar o mapa, pois, bueno, temos non moita configuración, non permite moitas posibilidades. Permítenos o fondo, a cor do fondo, permítenos a parte de abaixo poñela así en gris, en azul, en verde, e algunha decoración máis. Vamos poñer aquí, por exemplo, os edificios, e unha cousilla máis. Podemos combinar así, non ten moita importancia, isto simplemente vai ser o logo que vai acompañar o mapa. Aquí á esquerda, en opcións, podemos indicar visible para outros, é dicir, publicalo, ou podemos guardar o mapa, se ainda o estamos elaborando, podemos guardar o mapa e non compartilo para que ninguén poida ainda entrar a xogalo. Se o poño visible, pois xa estaría disponible para que calquera poidera xogalo nunha partida. Sería público, isto como dicir publicalo ou non publicalo. E no segundo, se marco aí highlight, significa que na miña página de perfil, a página de Medialevo, aparecen os mapas que eu destaco máis dos meus propios. Entón aparecería xusto na propia página do meu perfil eses mapas que eu selecciono porque eu quero destacalos de alguma maneira. E simplemente darlle aquí a crear mapa.
E o mapa xa foi creado, xa aparece na miña lista de mapas, 7 cidades de Galiza, creado por min. Aquí podo editalo, é dicir, podo eliminar algunhas que teña ou engadirlle outras novas. Vou probar, vou ir a edición. Imaginémonos que a de Ferrol non nos convence ou queremos cambiarla por outra, seleccionámola e temos aquí a opción de delete. Vamos a borrar e elixo outra distinta. Por exemplo, aquí. Marcamos esta no seu lugar. Podo modificar o que eu queira e volvo a ir outra vez a guardar mapa. Gardo o mapa. Apareceme aquí a data da última edición, 22 de outubro. 7 localizacións, aínda ninguén utilizou este mapa, e tampouco ninguén lle deu like, evidentemente, porque acabamos de facelo. Aquí vai nos aparecer, cando xogue bastante xente, vai nos aparecer cal é o promedio de puntuación neste mapa. Vai nos indicar, ese promedio vai nos valer para indicar se é un mapa complicado ou un mapa máis sinxelo, depende da puntuación. Como non hai aínda ninguén xogou, pon ese promedio 0 e pon moderado, realmente non hai datos. Aquí debaixo podo marcar unpublish se eu quero que ese mapa que tiña público, pois volvelo a poñer en privado, modificalo e publicalo ou deixalo de publicar as veces que eu queira. E podemos facer a proba de darlle o play para ver como é o xogo. Cando lle damos aí a play no GeoGuessr, temos a opción de facer xogo individual ou xogo de desafío con outras persoas. Non? Podemos facer o single player ou o challenge. O que nos permite o challenge, está moi ben, que é un desafío, é que vai nos crear unha ligazón que podemos compartir con máis xente, de maneira que esas persoas poden entrar cando eles queiran, facer a partida, ese mapa, xogalo, a ver canta puntuación consigue. E a ver quen consigue máis de todas as persoas coas que compartimos a ligazón. É unha especie, algo parecido a isto que eu estou utilizando eu na escola, cos meus alumnos, creo unha especie de challenge con eles, e eles tamén entran a xogar, a probar a ver cantos puntos son capaces de facer. Debaixo aquí, para que outras formas hai o que son a configuración normal, que sería sen tempo límite, sen limitación de tempo, podéndose mover nesas rúas, neses lugares, de tal maneira que eu, pois, con toda a relaxación do mundo, podo ir buscando pistas, descubrindo en que cidade estamos, en que lugar concreto estamos. Esos son digamos, a configuración por defecto. Pero eu podo modificala, se desmarco aí, podo modificala, podo poñerme un límite a min mesmo, ou no caso do desafío, poñer un límite para a partida que compartimos con os nosos amigos. Podo poñer ata 10 minutos, que creo que é o máximo, ou menos, dependendo do que eu quera facer. Canto menos, lógicamente, pois máis difícil vai ser. E aquí temos as opcións de permitir poderse mover por esas rúas, poder facer a panorámica, poder facer zoom, ou non moverse, ou non permitir o zoom, ou nin moverse nin zoom, ou nin moverse, nin panorámica, nin zoom, que é o modo máis complicado, porque aí o que nos vai aparecer é unha imaxe fixa na que nós non podemos facer nada e simplemente temos que tratar de descubrir o lugar con esa fotografía. Imos facer a proba coas características estándar. Damos a start e van a aparecer, lógicamente, pois deses sete lugares, pois haberá 5 e haberá 2 que non saen nesta partida, pero poden sair noutra partida distinta. Entón temos aquí típico, aí aparece o título do mapa que estamos xogando, a rolda 1, porque é a primeira imaxe que nos aparece, e eu podo, como non teño límite de tempo, podo buscar pistas, podo moverme, podo descubrir aquí onde podo estar, con toda a calma do mundo. Se quero saber onde era o punto de inicio, porque a veces movémonos tanto que xa nos saímos do lugar no que estábamos, imos á bandeira, onde pon return, marcamos aí e volvemos ao punto de partida. Teatro Colón, se eu xa teño claro máis ou menos onde estou, vou aquí ao mapa, como a sempre, como é o xogo habitual, vou a Coruña e busco por aí Teatro Colón, que é aquí. Incluso agora podo afinar un poquinho máis, se o Teatro Colón está aí, nos estamos diante
da porta, máis ou menos a esta altura, ainda que eso, bueno, eso a veces no yoguese non coincide exactamente, a mellor nós estamos aquí matándonos para marcar o lugar e despois resulta que non é exactamente aí. Ben, aí 7 metros, 5.000 puntos, puntuación máxima. Seguinte ubicación, temos aquí estaba en Ferrol, non nos paramos moito máis porque xa non é o caso aquí de marcar, pois marcamos por aí, Ferrol, era por aí máis ou menos tamén 5.000 puntos. Seguinte ubicación, Ourense, e marcamos por aquí Ourense, aquí nesta esquinilla que estamos aí nese sitio. Seguinte ubicación, cuarta, estamos en Vigo, centro de Vigo, era por aquí, máis ou menos, bueno, máis ou menos por aí, aproximadamente. E a última que nos vai sair vai ser a de Lugo, non? Sí, Lugo. Lugo, Praza de Abastos. Lugo, marcamos aí no centro. Por aí máis ou menos, por aquí, aproximadamente, por aí, bueno, quedamos un poquinho afastados nesta. Damoslle aquí a ver o resultado final, conseguimos eses 24.890 puntos e podemos ollar onde foron as ubicacións, é dicir, quedaron fora nesta partida de Santiago de Compostela e de Pontevedra. E aquí podemos darlle aquí a breakdown e vemos por ubicación como foi en cada unha, como nos foi a cousa en cada unha. Ben, creo que con isto é suficiente, é bastante doado de facer, moitas veces leva máis tempo pensar o tema, se facemos un mapa temático de algo, pensar no tema e atopar esas ubicacións, que o propio feito de, digamos, de elaboración do mapa, que realmente non ten moita dificultade, é moi sinxelo de facer, bueno, de feito eu creo que estaría ben que permitira na conta educativa que os alumnos, as alumnas poderan facer os seus propios mapas. Creo que sería unha actividade, a creación de mapas, unha actividade educativa tamén moi interesante. Non só o feito de xogalos, senón o feito de elaboralos, de seleccionar as ubicacións con distintos criterios. Eu creo que tamén aí hai unha oportunidade, esperemos que Yogeser teña en conta iso e que modifique tamén para que poida introducir esa opción. Pois nada máis, espero que este vídeo sirva para as persoas que estades interesadas en facer mapas, que vos permita primeiro darvos conta de que é moi fácil e saber as instruccións para podelo facer. Se tedes algunha dúbida, algún comentario, algunha suxerencia, pois a través do propio Twitter, @madialevo, aí tamén podedes poñervos en contacto comigo. Nada máis, un saúdo e ata outra.